Ben, moitas gracias ao Concello de Boiro e ao Centro de Interpretación do Neixón por ternos invitado aquí, pola organización deste evento, que realmente penso que está sendo, que está tendo un gran éxito. Nós o que imos facer agora é falar exclusivamente da arte rupestre, o tema no que estuvemos traballando nos últimos anos, na zona norte da Península da Barbanza, que ven coincidir prácticamente co que o Concello de Porto do Son. Cando un fala de petroglifos, ten que ter en conta unhas características intrínsecas a este tipo de xacemento. Cando os arqueólogos nos enfrontamos co rexistro, podemos atoparnos xacementos, podemos denominar como xacementos visibles, sería o caso de Samamua. Teníamos xacementos invisibles, aqueles que non sobrancean normalmente do terreo e que, a menos que haxa algunha remoción máis ou menos significativa de terras, pois non poderán ser localizados. E, por último, teníamos petroglifos, poña aí, non tanto, están un pouco entre Pinto e Valdemoro. Non son completamente invisibles, pero tampouco son tan sobranceiros como pode ser unha mamo ou un castro. E iso ten moito que ver co feito de que a menudo as catalogacións dos petroglifos son bastante cativas, son bastante pouco representativas da riqueza real neste tipo de manifestacións. Témolo aí nunha obra clásica, a de Peñasantos e Vázquez Varela, onde a zona norte da Península de Barbanza, que se ve aí no inserto, pois está prácticamente, mellor dito, non prácticamente, está completamente en blanco. Se agora acudimos a un estado actual, o mapa corresponde ao do Concello de Porto do Son, vemos que toda unha chea de puntos negros teñen aparecido por mor de traballos diversos feitos nos últimos anos. De feito, agora, prácticamente, a situación original do ano 79, a vertente sur do Barbanza levaba todas as palmas, no que se refire a arte rupestre. Agora a balanza inclinouse cara ao extremo, cara ao lado setentrional desta península. O incremento no número de estacións coñecidas é realmente exponencial, casi diría brutal, a partir especialmente do ano 2000. Creo que o gráfico fala perfectamente por si mesmo. Ben, unha cousa que me gusta fazer énfase, teño a gala ter colaborado sempre, non sei se lealmente, eu creo que lealmente, terán que decilo os demais, se o é ou non é, cos afeccionados. Bueno, todos afeccionados tamén me gustaría aclarar unha cousa. Non sei ata que punto se pode poñer no mesmo lugar o chamar afeccionado a un licenciado, un doutor en Historia da Arte, e a un enxeñeiro agrónomo, ou a un mestre, ou a un canteiro. É dicir, un caixo un desastre un pouco excesivo. Ben, é importante fixarvos aí o labor dos afeccionados na detección de petroglifos no Concello de Porto do Son é simplemente abafante. A nosa propia contribución nun proxecto de 3 anos, figura aí o nome do noso grupo de investigación, o grupo de estudos de prehistoria do noroeste, realmente minoritario. Unha comparación noutro lugar onde traballamos, na comarca do Deza. Aquí a aportación dos afeccionados é menor por razóns, podrían ser de varios tipos, non vou entrar agora, de tipo sociolóxico, tipo demográfico, etcétera. Mesmo así, é unha aportación significativa, unha cousa que cara a cal quero chamar a atención. Antes, os que me precederon na palabra falaron da lei de patrimonio. Eu me lembraba, cando falaba Jorge Guitián deste problema, do que decía o conde de Romanones. El comentaba que non lle importaba quen fixera as leis, que o que lle importaba é que el lle deixaran facer os regulamentos. Entón, tanto, para min o problema quizáis é o regulamento, e non tanto a lei, e quen aplica e como aplica o regulamento. Ben,
a Península de Barbanza e o norte da Península de Barbanza, o concello de Porto do Son, se incide polo que respecta ás manifestacións naturalistas un pouco no extremo setentrional da distribución destas manifestacións e tamén no extremo setentrional, polo que se refire ao grupo abstracto, da maior concentración deste tipo de motivos, que aparece sinalado aí a man dereita, cunha cor amarela máis intensa. Ben, os petroglifos, a arte rupestre no concello de Porto do Son aparece hoxe localizada a alturas medias, veremos na seguinte diapositiva, e nunha situación de dominio topográfico, dominio visual, sobre a chaira litoral, sobre as terras onde hoxe en día se concentra a maior parte do cultivo e a maior parte do poboamento. Non obstante, non deberíamos deixarnos enganar por esta apariencia, posto que se simplemente miramos esta franxa vermella que marquei aquí, se corresponde co Camiño de Santiago segundo Nardiz, que pasa preto de un número de poboacións hoxe en día en gran medida desertizadas, pero que nos está indicando, se temos en conta iso, é que realmente os petroglifos que nos dá a impresión de estar nunha posición sobranceira sobre o poboamento actual realmente están a carón de moito do poboamento tradicional ou mesmo por debaixo del. Isto é unha cosa que hai que ter en conta para non deixarnos levar excesivamente por visións presentistas. Indo a unha zona máis concreta dentro do concello de Porto do Son, que sería a zona de Cairuga e Río Xieira, veníamos como temos aí unha zona de chaira litoral, poucos petroglifos aquí, unha zona de terras altas, aínda que aquí a perspectiva nos aplana esas terras máis de maior altitude, onde non hai apenas petroglifos, é unha zona intermedia onde se concentran neste lugar, nesta área, a maior parte dos petroglifos. De feito, hai unha das concentracións máis grandes, ou a máis grande, de feito, en todo o conxunto da Serra da Barbanza. O que comentaba antes da altura. Realmente, aquí, os matemáticos dirían case unha distribución normal. Esta xente son de centro a hora de ubicar os petroglifos. Non está ni moi abaixo, ni moi arriba. Ou igual eran xa galegos, xa se sabe, por un lado Deus, por outro diaño, en fin, témolo moi claro, é dicir, entre as cotas 50-200 metros onde se localiza a meirande parte, a abrumadora maioría, dos petroglifos. Seguimos ao que sería a ubicación de detalle dos petroglifos. Vemos un predominio de certas figuras fisiográficas. Non gostan excesivamente os petroglifos de estar en puntos moi sobranceiros, o que non quere decir, me refiro a puntos sobranceiros, serían, por exemplo, cumios ou espolóns. O que non quere decir, realmente a figura que máis se repite a de ladeira, digo que non quere decir que non teñan unhas boas condicións de control visual. Moitos delas sitúan en ladeiras que dirían os portugueses íngremes, é dicir, costa realmente moito ás veces chegar a eles e, polo tanto, teñen un gran dominio visual. Non é nada de particular si acudimos ao ángulo que forma a superficie gravada. Aquí estamos falando realmente si estamos diante de superficies máis ou menos planas, de pouco ángulo, entre 0 e 30 grados, constitúen, como podedes ver na cor verde, a ampla maioría. E as superficies tendentes a verticais, ou case verticais, entre 60 e 90 grados, son claramente minoritarias. Non é nada de particular neste sentido, é algo bastante corrente, bastante común nas manifestacións rupestres galaicas. Algunhas situacións concretas. Unha rocha que está en riba de Campo Grande, unha cantidad enorme de figuras tanto do grupo xeométrico, círculos, como animais. Perdón, neste caso,
un dos casos nos que se está dominando unha zona de vacía, unha zona de acumulación de augas, unha zona protegida, como se ten sinalado en outras áreas, por exemplo, que se dá con máis frecuencia, de feito, como é Campo Lameiro ou Fentáns. Logo, esta situación en Ladeira, por exemplo. Temos aí, concretamente, temos unha combinación circular aquí, cun dominio visual tremendo. É unha cousa moi pouco corrente, da cal temos exactamente dous exemplos no Concello de Portozón, que é a ubicación de gravados rupestres en abrigos. Isto rompe realmente con toda a tónica do propio casi concepto de monumento que se lle ten dado ao petroglifo. Aquí temos nunha laxe que forma o sustrato deste abrigo, temos unhas representacións concretamente estas de animais, de zoomorfos. Unha situación moi rara da que temos exactamente dous exemplos. Outro exemplo ten exclusivamente arte abstracta. E, xa para rematar coa miña parte contratante desta exposición, outra cosa que tamén singulariza ata un punto a que podíamos chamar provincia sonense ou provincia setentrional ou Barbanza setentrional, polo que se refire a arte rupestre. E que realmente, ben, unha cousa que comparte con outras zonas, as coviñas. A sinxeleza desas manifestacións, deses circuliños, desas cazoletas que fai que se sean amplamente mayoritarias en todos os rexistros rupestres nas distintas comarcas galegas. Nese sentido, siguen sendo aquí a maioría. Pero, quizáis, o que volvo outra vez ao carácter igual galaico dos prehistóricos sonenses. Temos unha distribución multipartidaria. Aquí non é a cousa das coviñas abafando a todos os demais motivos. Teñen efectivamente unha presencia mayoritaria, pero casi están compartindo ese primeiro lugar cos animais. Os animais son extraordinariamente frecuentes na arte do norte do Barbanza. E logo, un pouco máis atrás, temos as combinacións circulares, que son un dos motivos, de feito son o motivo, xunto coas coviñas, máis espallado pola xeografía galaica. Quizás, entón, un rasgo moi específico do son, me atrevo a decir que probablemente do Barbanza no seu conxunto, sexa esa gran importancia que adquiren as representacións animalísticas. Cedolle a palabra aquí a Carlos, para que continúes. Bueno, facendo referencia ao título desta charla, que novas achegas o arte rupestre por todo son, pois, para non aburrir tampouco moito personal, vou a centrarme simplemente en aqueles elementos ou en aqueles motivos que precisamente o que son eso, novas referencias, novos elementos que o que fan é complementar a visión que se tiña sobre esta zona. Esta zona do Barbanza se consideraba unha zona ata non foi moito periférica con respecto ao núcleo central da arte rupestre, non só polo número de estacións, senón pola complexidade dos motivos en elas inseridos, é dicir, en elas gravados. Faltaban elementos, faltaban motivos moi frecuentes en outras zonas, por exemplo, armas ou unha baixa representación de determinados elementos como armas, etc. O noso traballo de campo, levado a cabo durante 2 anos, ca axuda inestimable dos, entre comillas, aficionados locales, fixo ou nos levou a demostrar que esa visión respondía máis a un vacío de investigación, por decirlo así, que unha situación real da arte rupestre. É dicir, na arte rupestre do Barbanza, tiñemos elementos, como sabimos, moi frecuentes, como eran as coviñas, que temos un exemplo novo, se trata das coviñas de cacharelas, que están xusto marcando a rotura de visibilidade dunha mámoa que corre risco inminente de desaparición. Como vemos, pois unha concentración
amendo unha tipoloxía bastante heteroxénea, non? Xunto con este tipo de digamos, de motivos moi frecuentes, pois aparecen outros como as espirais, non? Ahora, sí. Vaya. Ahora, vale. Como as espirais das que temos un só exemplo, en beira da costa, que a parte, como poden observar no surco, evidencia que quizáis o feito de que estivera repicada, o que nos leva sempre a unha certa discusión ou polo menos unha certa cautela a hora de determinar a cronoloxía, non? Xunto con estes motivos aparecen os círculos concéntricos, tamén moi frecuentes, como vimos no diagrama do inicio, pero un estudio intensivo de algunhas das rochas nos permitiu ver determinados elementos novedosos. Aquí temos o caso dun dos círculos de maior tamaño xunto coa galaxia da Sartaña, que é o de Rego de Corzo 1, no cal, despois dunha revisión intensiva, podemos observar a aparición de un zoomorfo claramente asociado tanto no surco, como poden ver, a zona de contacto, cun círculo. O que nos leva a unha casuística nova, non de todo descoñecida en Galicia. Temos algúns outros exemplos fora do Barbanza, pero que ata o de agora aquí era descoñecida. Vemos así claramente. Quero facer fincapé no feito concreto que esta rocha era coñecida, estaba catalogada un lustro, sin embargo, o estudio intensivo permitiunos, digamos, duplicar, incluso triplicar o número de motivos en ela recoñecibles. Este tipo de estudio intensivo no que se fai fincapé nas visitas repetidas a distintas horas do día, incluso con luces artificiales, nos permitiu tamén descubrir un novo motivo. Bueno, non tanto descubrir xa que esta pedra, esta estación xa era coñecida, senón identificar dentro desa pedra un motivo que non existía ata o de agora na Península do Barbanza, como é o do laberintiforme. Chamámoslle por consello dun historiador de arte, chamámoslle laberintiforme, máis que labirinto, porque a diferencia de outros como os de Mogor, o cursus, é dicir, a zona o tránsito ata chegar ao interior da figura, está interrompido por distintos surcos, non sabemos moi ben se fruto da erosión ou surcos antrópicos que impiden unha fácil ou simplemente o tránsito hacia o interior do motivo, non? Por favor, sí. Como xa dixo Ramón, un dos elementos ou o elemento máis significativo é o dentro da arte rupestre barbancea o dos zoomorfos, non? E dentro deles, maioritarios, casi exclusivamente, o dos cérvidos, non? Tanto, digamos, na súa vertente macho como posiblemente femia, non? Aquí se ve claramente os atributos aos que se refería Jorge na conferencia anterior. Xunto con estes, por favor. Unha das... Ten vida de seu. Sí. Perdón. Sí. Unha das novidades sería o dos supostos cánidos, aos que se refiren algúns autores. Ata o de agora había un solo suposto exemplo que era o da Laxe da Sartaña, en Queiruga. A ese se ven a complementar con outro posible exemplo que sería o de Fonteiñas en Baroña. Como poden ver, a diferencia dos anteriores, as diferencias morfolóxicas veñen dadas por unha relación entre digamos, anchura e altura menores, así como un desenvolvemento bastante amplio tanto da cola, como poden ver, bastante importante, como das supostas orellas, que levan a, por, digamos,
sempre é discutible, dado o nivel de esquematización deste tipo de motivos, a posibilidade de plantearnos que sean cánidos. Xunto con estos, por favor. Outro tipo de elementos, outro tipo de animais representados son os équidos. Xunto con un solo exemplo que ata agora se coñecía, era discutido por parte da historiografía, como o de Laxe de Sartaña, se veñan a incrementar en ambos os dous casos, neste non, que este é unha rocha descoberta ex novo, neste caso sí, unha rocha xa coñecida, dous novos exemplos. Este claramente, nos que se poden ver équidos. Por que sabemos que son équidos? Ou por que presupoñemos que son équidos? Polas figuras antropomorfas a eles relacionadas. Neste caso temos xinetes que están nunha escena de monta. Por favor, sigue. Xunto con eso, outros elementos novedosos, a figura humana. Ata agora, figuras humanas senso estricto no Barbanza tiñamos aquela que formaba parte da escena de monta de Laxe e Sartaña, amén de outras figuras cuyo carácter prehistórico está posto en dúbida, polo tipo de grabado, etc. Neste caso, tamén en este primeiro caso, nunha rocha coñecida de antigo, temos este antropomorfo nunha escena clara ou aparentemente de dominio con respecto a un zoomorfo, como podemos ver. Asunto con este petrolífero descoberto por San e Surso, no que un estudio intensivo nos permitiu identificar o que posiblemente sexa un antropomorfo. Non tan claro neste caso como neste caso, pero vamos, que en todo caso sí que nos dá unha referencia a novas evidencias. Por favor. Armas. Xunto o xa coñecido caso de Espiñeredo I, demos descoberto dúas estacións novas nas que hai exemplos de armas. Unha delas, xa coñecida, é de Espiñeredo II, na que se descubriu un puñal, esta de Beira da Costa 4, na que se poden ver, tanto aquí como aquí, dous puñais de diferente tipoloxía, que ven a enriquecer, en tanto que cuadriplica o número de motivos coñecidos a toda agora. Por favor. En composición, é dicir, tamén podemos observar a existencia de escenas, digamos, de figuras relacionadas dun xeito que permiten interpretar unha actividade como pode ser a da doma, no caso que nos referimos anteriormente. Aí, por favor. Vai, pouco a pouco. Aquí temos tamén as escenas de montas que nos referíamos anteriormente. Sí. Escenas cinexéticas, xunto a xa coñecida de Laxe de Sartaña, non sei se ao final se había metido ou non, se efectivamente, na que vemos o antropomorfo montado nun cabalo, o cánido, que supostamente están interaccionando cas figuras zoomorfas. Temos unha nova posible escena cinexética na que formaba parte o cánido ao que antes nos referíamos. Podemos ver como posiblemente este cánido está asexando a un ou dous zoomorfos, e o que podría ser os restos de unha figura antropomorfa asexando, por decirlo así, unha especie de batida. Sigue, por favor. Outro tipo de elementos desaparecido son o da asociación, por exemplo, do reticulado cun zoomorfo. Había un par de casos coñecidos, un dos máis cercanos é o da Cova da Bruxa en Muros, e aquí temos novamente un novo exemplo, que podería considerarse hasta certo punto como unha escena cinexética, aunque non aparezca o ser humano,
senón que aparece unha posible trampa, unha posible rede destinada pois, a cazar o animal. Non? Por favor. Outro tipo de escenas que non coñecemos e que non sabemos exactamente, cal é o seu significado, pois esta tamén de Rego do Corzo, nunha rocha xa coñecida, na que vemos pois varios zoomorfos, amén de 3 ou 4 posibles antropomorfos, todos revoltos e remexidos. De facto, dado que isto ten en torno a 1 metro por 1 metro, chamamos o horror vacui, porque realmente deixaron moi poucos sitios sin gravar, non? Esta zona concreta da rocha. Outra cousa que nos permitiu testar estes 2 anos de traballo de campo foi os problemas de conservación que afectan os petroglifos en esta zona. Xa os propios derivados da antigüedade e o paso do tempo, que a erosión e a presencia de líquidos, por exemplo, aquí temos un zoomorfo parcialmente desaparecido e outro que está xa casi totalmente, prácticamente invisibles. Unidos a como digo, a este tipo de procesos naturales de alteración, por favor, temos os xa coñecidos antrópicos, os que puseron varios exemplos Xurxo e Xan. Temos o da picota, coñecido por todos, donde as actividades extractivas alteraron considerablemente a rocha. En un futuro é posible que incluso lle afecte máis tendo en conta que hai varias construccións moi cercanas. Sigue, por favor. Sin embargo, isto está bastante de actualidade, un dos elementos unha das accións que máis fundamentalmente afectan a arte rupestre aquí, como en toda Galicia, son os incendios. Este é o zoomorfo que sacabades vos na anterior, que sacaban Xurxo e Xan na anterior charla, de Ingurita, en Baroña, donde dun ano para outro se pudo testar, realmente temos fotos dos últimos 10 anos nas que se ve o incremento paulatino pero inexorable deste desconchado, e dun ano para outro podemos ver pola acción dos lumes que azotaron esa zona, non neste ano pasado, senón no anterior, como entre un ano e outro xa toda esta zona desapareceu. Este é un proceso lento, pero que se non se atalla de algún xeito acabará con esta rocha en concreto e con moitas outras no Concello de Portosón. Nada máis, creo. Ben, moitas gracias ao público que tanto nos quere. Prometo ser brevísimo. Decir unha cousa, e é que comecei esta exposición dicindo que o catálogo de petroglifos, por esa natureza de medio visibles, medio invisibles, é sempre algo moi contingente. Non hai que consideralo, ou é difícil consideralo como algo, como unha obra final. Entón, estou seguro que pese a este incremento enorme no número de estacións, en modo algún o catálogo da zona norte do Barbanza pódese considerar como unha tarefa finalizada. Hai que seguir, haberá que seguir, penso que a colaboración ata agora entre afeccionados e investigadores profesionais, chamémoslle así, pois penso que contribuirá a incrementar o coñecemento sobre esta manifestación prehistórica. Moitas gracias.